Phonetics. Final S. O S final en inglés, isto é, terceira persoa singular dos verbos, os plurais ou o xenitivo xa son ten tres pronuncias principais. Se o último son da palabra é sibilante, como se fose un asubío, quere dicir, entón hai que pronuncialo. Se o son final da palabra é xordo, hai que pronuncialo como S. Se o son final da palabra é sonoro, hai que pronuncialo como Z. Entón, cando pronuncio se a palabra remata en calquera das sibilantes e tamén pronunciamos Buses. Garages. Corsages. Catches. se o último sonido da palabra é xordo coma pronunciamos Cups. nota, algunha das xordas son tamén sibilantes, polo tanto van como as sibilantes. Fixes. Porén, se o último sonido da palabra é sonoro, pronunciamos Bags. Bees.